Malia o retraso motivado polas modificacións do proxecto, hai unhas semanas comezaban as obras de remodelación do estaleiro de Hermida, en Abruñeiras. Os traballos que se están a acometer no exterior do inmoble céntranse no revestimento da fachada, mentres no interior os operarios traballan para establecer os compartimentos en que se dividirá o novo centro de usos náuticos, que servirá de sede para o Club de Remo. Esas actuacións que se están desenvolvendo na actualidade son fundamentalmente as encamiñadas á compartimentación interior, habilitación de vestuarios, aseos e demais dependencias que van a formar parte desta instalación deportiva. Paralelamente estáse levando a cabo o revestimento das fachadas exteriores e outra serie de actuacións orientadas á colocación do canalón de recollida de aguas pluviais e colocación dos portais correspondentes e das portas de acceso. Ademais de darlle un novo uso ás instalacións, o Concello de Noia busca a recuperación do patrimonio industrial vinculado á carpintería de Ribeira polo seu valor histórico e tamén turístico. Esa recuperación patrimonial, esa posta en valor dese conxunto de instalacións, fai tamén un tempo procedemos á rehabilitación das paredes exteriores do antigo talleraco, mellorando significativamente o aspecto das mesmas e dándolle un valor paisaxístico tamén a ese entorno. Aí continuáronse tamén ca construción das sendas en Abruñeiras, douselle continuidade ao traxecto que vai dende o paseo marítimo ata continuar ata Barro, ata Río do Porto e a entrada na variante de Noia, e con esta instalación, pois pouco a pouco vamos, recuperando antiguas instalacións que conformaban esa fachada marítima e que supoñían un exemplo da actividade industrial vinculada á carpintería de Ribeira e vinculada á fabricación de motores mariños na localidade. Os traballos cun orzamento próximo aos 400.000 euros contan con prazo de execución de 3 meses. Sen embargo, está pendente aínda a autorización de costas para realizar as obras que afectan á zona de dominio público marítimo terrestre.